programa ofrecido por... En Schmidt creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Schmidt Home. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vilagarcía. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Señoras, señores, amigos e amigas, gracias por estar aí, benvidos, ben atopados en esta sintonía de Canarias Baixas. Espero que hayan tido unhas boas festas e que para todos feliz e próspero ano 2024 que acaba de empezar. Estamos en Falemos e hoxe analizaremos a situación do Concello de Vilagarcía co portavoz de Esquerda Unida, Juan Fajardo. Estaremos analizando a situación que deixaron as riadas, pero tamén facendo balance do ano e como se pode salir da situación de mortandade que tuveron no marisqueo na cofradía máis importante a nivel de marisqueo de todas as rías galegas, que é o patrón maior de Noia, Santiago Cruz. E abrimos este turno de intervencións, de análisis, para facelo sobre o Concello de Meis, coa portavoz, en este caso, do Partido Popular, Marta Lucio. Moi boas noites, benvida. Moi boa noite. Que tal de festas e que tal de celebración e de como empezou o ano? Bueno, pois o mesmo que ti decías, desexarlle non só aos meisinos, senón a toda a xente do Salnés, por suposto, pois un bo ano entrante e esperemos que sexa feliz para todos, nese caso. Bueno, que tal? Vostede pasou boas festas? Pudo pasar boas festas? Bueno, sí, en familia, fundamentalmente, porque son datas para estar coa familia. Gusta o Nadal? Gusta estas festas? Sí que me gusta o Nadal, e sobre todo me gusta porque, bueno, durante os últimos anos a miña filla estuda fora, entonces, pues, bueno, son unhas datas sempre moi boas para disfrutar da rapaz. Para dar abrazos e bicos, non? Exactamente. Bueno, e as festas, xa que estamos no Nadal e nas festas, como está o alumbrado de Meis e a xestión do Concello para o preparativo deste Nadal, destas festas, destas datas? Bueno, pues, en principio, pues, imagino que haberedes pasado polo noso Concello, non só hai o alumeado no centro, en Mosteiro, pues, senón que tamén se cubren todas as parroquias existentes na mesma, como se fixo ao longo dos diferentes mandatos que han ido pasando polo noso Concello. Bueno, levamos 6 meses desta legislatura, xa non vamos a falar das eleccións de maio, bueno, si quere, pero dos resultados que queira analizar. Como fai balance destos 6 meses, aínda que, lóxicamente, Marta Giraldez viña gobernando na anterior legislatura, do que queira, ou dos 6 meses, ou do ano 23, e da valoración política desta nova legislatura?
Pois, bueno, en principio, como ti ben decías, o tema ou a cuestión relativa ás eleccións, os resultados foron os que foron, evidentemente para nós non foron os esperados e desexados, pero, bueno, nos entendemos neste caso que vivimos nunha democracia e hai que aceptar os resultados e incluso, pois, felicitar o adversario e desexarlle un bo goberno, non? Partindo desa cuestión, en función da pregunta que ti me estabas facendo, creo que empezamos mal, e empezamos bastante mal o que o ano, pois porque hubo unha suba clara e evidente ou ten que haber unha suba clara e evidente de impostos. A actual alcaldesa, por activa e por pasiva, durante a campaña, incluso previamente á campaña, dixo que non iba a subir os impostos, e a realidade é que se deu de bruces con ela porque convocou un pleno extraordinario expresamente para subir o que é o recibo do IBI e do lixo. E aí tanto o Bloque como vostedes, como o Partido Popular, sí que por lo menos se queixaron e votaron en contra. Están en desacordo con esa subida, que era promesa de non subir na campaña electoral, non? Sí, mira, concretamente, ademais, eu a veces me gusta remitirme aos datos, non? E os datos son que, pois, cando saliu a sentencia judicial no 23, concretamente, creo que foi no mes de abril, nos levamos a un pleno unha moción pola cal lle pedíamos e lle insistíamos, neste caso, ao actual goberno, que é o do Partido Socialista, que se comprometera a non subir as tasas independentemente de quen fora a gobernar despois das eleccións municipais. O Bloque apoiou esa iniciativa presentada pola nosa parte, e o Partido Socialista non quiso apoiala. Durante a campaña electoral indicamos que esa suba tiña que ser evidente, porque o contrato neste caso tamén de lixo nos supón o ano máis de 80.000 euros con respecto ao anterior concesionario, e os cartos non se fabrican, teñen que salir de algún sitio, evidentemente. Entonces, se temos un sobrecoste neste caso dun servizo que creemos que ademais foi por unha mala xestión por parte da alcaldesa de non volver a convocar un concurso e decidir de forma unilateral adscribirse ao contrato da mancomunidade, pois, repito, hai unha sentenza pola cal un xuiz lle está dicindo que, digamos, que administrativamente non fixo ben as cousas porque o tiña que volver a convocar. E entonces estamos, neste caso, pois, sufrindo esa subida de impostos, convocando, repito, un pleno extraordinario que, ademais, lle repercute ás arcas municipais, en este caso, as arcas dos veciños e das veciñas, porque cando se convoca un pleno extraordinario se nos paga a todos os concejales. Nos fomos ao primeiro pleno extraordinario, votamos que non, por suposto, mantendo a nosa palabra, pero que ela, ademais, por un defecto de forma, tuveron que volver a convocar ese pleno, e aí xa sí que nos plantamos e xa non fomos, porque nós non estamos para malgastar os cartos de todos os veciños. Recordemos para a audiencia que, neste caso, o Partido Socialista con Marta Giraldez ten a maioría absoluta con 6 concelleiros, o Partido Popular 4 e BNG 1, co cal 6-5, e en este caso, bueno, simplemente como información para os veciños de que, en este caso, o Partido Socialista e Marta, a alcaldesa, deciden o que, digamos que o que queren en este sentido, no de que queren con novo sentido. Situación económica do Concello, como está? Despois de 4 anos de Marta? Vamos a ver, o que teñen que saber, repito, os veciños e as veciñas de Meis, é que durante o longo do 2023, e o comentamos e o dixemos durante a campaña electoral, a veces ao mellor hai que expresar mellor as cuestións ou comunicar mellor, pero nos durante este último ano lle estuvemos reprochando o actual equipo de goberno, nese momento o equipo de goberno de Marta Xiraldez, unha mala previsión dos orzamentos, porque se levaron 3 recoñecementos extrajudiciais, é dicir, ademais con reparos da interventora,
non o di o Partido Popular, o di un informe ou uns informes de intervención, que se estaban gastando partidas en outras que non tiñan cartos porque non habían feito unha boa previsión e, ademais, se estaban facendo modificacións de crédito. Estamos falando de 300.000 euros. Eu podo poñer un exemplo, porque incluso a día de hoxe sigo sin a contestación explícita que eu lle pedín nun pleno á alcaldesa. É simplemente un exemplo, creo que significativo do que estou dicindo. Dentro desos gastos extraordinarios, digamos, por parte do Concello, aparecía unha partida de 80.000 euros que poñía alquiler de maquinaria. Entón, nos solicitamos no pleno que se nos dera toda a información relativa aos gastos desos 80.000 euros. Bueno, pois a contestación, ademais de vir tarde e mal, e arrastras, digamos que foi como un pouco unha tomadura de pelo, porque se nos puxo nun párrafo simplemente gastos en alquiler de carpas e de diferentes elementos para festas e eventos. Nos lle seguimos exixindo, neste caso, que nos poña por escrito onde se gastou esos 80.000 euros partida a partida. Porque un concello é como unha casa, é dicir, un non pode gastar, ou creo que un non pode gastar o que non ten. Entonces, si o Concello de Meis ten xa unha deuda recoñecida, que son casi 300.000 euros coa compra da casa de Parga ou a finca de Parga onde se vai facer o centro de saúde, se iso lle añadimos que estamos facendo recoñecementos extrajudiciais e que estamos gastando os cartos que non temos, porque ela tamén se escudou dicindo que esos 80.000 euros iban contra remanentes, é dicir, contra cartos que hai en tesorería. Entón, estaba recoñecendo, ademais, que o anterior goberno, neste caso, de José Luis Pérez Estevez, había deixado cartos, é dicir, había deixado o Concello con superávit. E ele o que está facendo agora mesmo é gastar esos cartos. Pero esos cartos son de todos e de todas as veciñas. Alcaldesa Media Liberación, dúas concelleiras liberadas, 100%. Algo que comentar sobre isto? Eu creo que moitas veces na vida as cousas veñen rebotadas, é dicir, ela está agora mesmo sufrindo as consecuencias de todo aquilo que ela criticou no seu momento, é dicir, lle criticaba o goberno de José Luis que ele tuvera unha dedicación exclusiva, que houbera dedicacións parciais, ela nos criticaba por activa e por pasiva as diferentes formas de gobernar de José Luis e ela está facendo algo que o que supostamente estaba criticando, que é pasar o rodillo. Ela ten unha maioría absoluta e o primeiro que fixo foi subir os impostos aos veciños. E, ademais, mentindo. E eu creo que na política non se pode mentir. Eu entendo a política como algo co cal se pode axudar a xente e aos teus veciños. Pero aos veciños hai que dicirlle a verdade. Sempre a verdade. E entendo tamén que moitas veces o que non se pode facer é gastar os cartos que non temos. Que información ten sobre os orzamentos de ano 24? Pois, en principio, eles plantexaron un orzamento donde entenden que deben de destinar determinados cartos a diferentes partidas. Espero que este ano fixeron unha maior, ou preveeran de forma exacta como deben de ser esas partidas, porque, repito, durante estes últimos anos, todas as, a maior parte das partidas ou ben se quedaban curtas porque non habían feito unha boa previsión. E despois tamén se escudan en que os prezos, por exemplo, da luz subiron, os prezos de outras cosas. Iso hai que prevelo. Cando ti faz uns orzamentos, a ela lle molesta moitas veces que lle comente que eu manexo tamén diñeiro público, non? Porque traballo e dirixo unha institución que depende do goberno da Xunta. E eu teño que saber, ou como mínimo, prever determinados gastos sabendo que, ademais, os custos da vida suben e hai determinados, digamos que, aspectos, como pode ser a luz, a auga, outras cuestións que van a subir sí ou sí. Entón, hai que prever. Pero para prever hai que sacar de outros sitios e prever nesas, non gastar o que non tes.
Cal é a política que está levando a cabo o Concello, según vostede, no apoio ao pequeno comercio e ao, digamos que, polígono industrial, a industria, as parroquias, metemos todo un pouco. Aí veñen, se queren, a parte económica para ir pechando, pois a festa do viño, a festa do cabalo, a festa dos callos, o que queira. Todo eso que sirve, como sirve e que valoración fai o PP. Bueno, o Partido Popular neste caso valora a actividade que fai neste caso o Concello con unha serie de festas, como ben distí, que ven ou viñan de atrás ou foron novas. A mí non me doen prendas en recoñecer que, por exemplo, a festa do viño, que tamén xa empezaba a pensarse ou a valorarse no seu momento por parte de José Luis, porque sabemos que Meis ten pois posiblemente un dos números máis elevados de adegas do Salnés, neste caso da denominación de orixe. Eu creo que está funcionando ben, que cada vez hai máis xente, e iso a nós, por suposto, nos alegra e nos congratula. Eu non vou a ir en contra de algo que se está facendo ben, por suposto. En canto ao pequeno comercio ou incluso a industria, nós temos que ser un concello que demos todas as facilidades posibles para que se asente esa actividade económica. Eu moitas veces non entendo por que, por exemplo, Meis non pode ser, ou o Mosteiro non pode ser como Barrantes, digamos que é unha segunda localización para que a xente xoven viva, porque non é capaz ao mellor de chegar aos prezos que teñen os pisos, os alquileres, a vivenda, en Pontevedra ou en Vilagarcía. Mira, eu creo firmemente na vida no rural, sobre todo no rural no que vivimos nós, que temos preto todo, non? Sempre comento, sempre me gusta facer referencia a xente xoven, porque, bueno, pues teño unha filla de 20 anos e me gustaría que se quedara a vivir en Meis, independentemente de onde traballe ou como fago ou deixe de facer. Bueno, antes xo comentaba así, antes de entrar, non? Eu veño todos os días a Vigo, non me dou a emprendas, porque sei que veño a vivir donde nacín, donde me criei, donde me casei e donde me gusta seguir vivindo. E ademais creo que temos os servizos suficientes como para poder disfrutar deso, non? Entonces eu entendo que dentro do Concello se teñen que facer políticas non só económicas, sino sociais, incluso culturais, para poder facilitarlle a xente que se asente no noso municipio, que ademais sabedes perfectamente que é un municipio que baixamos en número de habitantes, e iso tamén supón menos axudas desde o punto de vista da administración autonómica e incluso estatal, non? Entón, pues, bueno, eu creo que sí que se poden facer máis cousas. Non sei esta subida tanto de IBI como de basura como pode repercutir no pequeno comercio. Si é certo que no pequeno comercio non o van a aplicar, si nas grandes empresas, e si, sobre todo, no 80% da población que temos, que é a que vive no rural, non? Nos, por suposto, si o Concello, o actual goberno, leva a cabo diferentes políticas que teñen que ver con a actividade económica e que xeneren emprego, non só para os veciños, sino para que xente veña, por suposto que vamos a... E aí a ruta da Pedra da Auga, como se está mantendo, como se está aí toca ser un tema complexo para min. No, a ver, non é que sexa complexo, é un tema que a min, pues, por circunstancias da vida, me tocou estar moi preto da apertura desa ruta, non? Eu creo que, se mo permites, foi unha das obras e dos investimentos que fixo a Diputación de Pontevedra cando gobernaba o PP, neste caso Rafael Louzán, que maior rendimento se lle sacou e menos invertiu. É dicir, eu creo que a repercusión que tivo para o Salnés a apertura da ruta da Pedra da Auga non só beneficiou a Meis, que nos beneficiou, sino que beneficiou a todo o Salnés, non? Ademais, se eso ya añadimos a visita constante dunha persoa como Mariano Rajoy, que ademais nese momento era presidente de España, pois fai que moitas veces, incluso no verán, esa ruta casi sexa impracticable a determinadas horas da mañá. Que, por certo, eu a fago prácticamente todos os días no verán, antes de marchar a traballar. Entón, estivo completamente abandonada durante estes anos, pero completamente.
É dicir, as fotos que fomos sacando... Señalización, mobiliario, puentes... Mira, estaba sin alumeado. As pontes que se habían posto cando estábamos na Diputación, destrozadas. A cartelería dos muiños tirada. É dicir, estaba completamente abandonada. Ahora se está escudando en que veñen os cartos de Europa e se vai a arranxar eso. Pero durante este período de tempo, a imaxe que se está proxectando desde o punto de vista turístico hacia o exterior é lamentable. Fai uns días eu sacame unha foto en Armenteira, unha foto xusto na entrada da igrexa do convento, donde todas as tablas non só están sin barnizar, sino que están rotas. Eso simplemente cambiaron as tablas. Porque estamos falando posiblemente de actividade cultural ou o elemento patrimonial máis importante que ten os Salles. Porque o que ten a ruta é que non só disfrutas, claro, non só disfrutas da paisaxe e do medio ambiente, senón que rematas ademais nun das obras sendeiras da arquitectura cisterciense deste país. Entón, eu creo que habería que traballar con máis mimo esa ruta, coidala moito máis, e incluso, perdón, a mí hai unha cousa que me comentan os comerciantes e a xente de Armenteira, e é que non estamos fixando que os turistas ou os camiñantes se queden en Armenteira, porque se concesionou o albergue, non se aumentaron as plazas, tampouco se dan maiores posibilidades, e a xente está baixando a outras localidades, que todos sabemos cales son, evidentemente, a buscar, digamos, que ese espazo onde poder descansar. Eu son de Meis, entonces evidentemente eu quero que a xente se quede en Meis, e se pode quedar tanto nun albergue como un establecimiento privado, encantada da vida. Apuramos por falta de tempo, porque senón nos dá. E que pasa como está a situación do parque acuático? Acaba o Concello a primeiros de novembro de suspender o procedemento de caducidade da licencia. Isto era un proxecto do PP que criticaba o PSOE, e agora, que pasa? Minuto ao resultado. O minuto ao resultado, a ver, difiro nunha afirmación que fixeche. Por favor. Non é un proxecto do PP, é un proxecto dunha empresa privada, evidentemente. Correcto. O Partido Popular entendía e entende que esa iniciativa privada, se se asenta no noso Concello, é perfecto. Se ademais xera postos de traballo para os nosos veciños, moito máis perfecto, pero está claro que é unha iniciativa privada. Posiblemente neste pleno yo volva a preguntar á alcaldesa, porque, mira, porque ademais eu estaba, en setembro do ano 22, se reuniu coa comunidade de veciños, ou coa comunidade de Montes de San Vicente, e lle dixo que se en 2 meses ou 3 non se sabía nada da empresa, que iba a executar o aval desa empresa. A día de hoxe ainda non se executou ese aval. É dicir, non nos podemos encher a boca en pedirlle a unha empresa que poña sobre a mesa o que ten que poñer, e eu estou totalmente de acordo, se ti, despois de 2 anos, tampouco executaches ese aval, perdón. Sí, está plenamente entendido. Temos que rematar, por o tempo baixenos. Que lle gustaría decir, ou que lle gustaría do que eu non lle preguntei, ou do que non temos tempo para falar, para pechar este paso por aquí, este repaso tamén á xestión municipal do Concello de Meis? Fundamentalmente, o primeiro, agradecervos que me chamarades para que puderamos falar durante este ratiño. Por suposto, son a persoa, neste caso, que lidera a oposición no Concello de Meis. Entendo que a oposición se ten que facer desde un punto de vista constructivo, porque ao final todos estamos querendo o mellor para o noso Concello, pero sí que vamos a exixirlle a este goberno que goberne, valga a redundancia, sempre cos pés no chan, dicíndolle a verdade a xente, e sobre todo, o repito sempre, non se pode gobernar cando un non ten os cartos para facelo. É dicir, non creo en endeudar os concellos, creo nunha boa xestión e en explicar aos veciños e as veciñas cando se poden facer as cousas, por que se poden facer, e cando non se poden facer, por que non se poden facer. Doña Marta, moitas gracias por acercarse hasta aquí, feliz ano.
Hasta unha primeira ocasión. Gracias a vos e feliz ano tamén para vos. Boa noite. Nos vamos a publicidade. Damando os copatrocinadores, volvemos e recibimos, saludamos e analizamos a situación da cofradía de Noia co seu patrón, con Santiago Cruz. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. De novo con todos vostedes, saudamos, lle damos as boas noites e feliz ano a Santiago Cruz como patrón maior de Noia. Benvido, señor don Santiago, como estamos? Bueno, vamos tirando, por así decirlo. Bueno, que tal as festas a nivel particular, estas navidades, para vostede? Bueno, ben, ca familia, bueno, pasámoslo ben, hai que disfrutar da vida, que a vida é un soño, como dixo eu, bueno, hai que disfrutarla. Bueno, gustan as navidades a vostede? Sí, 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 porque se xunta a familia todo, como dixen, bueno, pásase ben. Son festas para disfrutar, para compartir na casa, non? Claro, non só é traballo, sino tamén disfrutar algo. Bueno, e falando de traballo, antes de meternos no que é na situación que nos deixaron as últimas riadas que hubo e as últimas borrascas, si fixéramos un balance de xaneiro do ano pasado a outubro do ano pasado, os primeiros 10 meses, como foron para a cofradía de Noia? A ver, nós, por exemplo, xaneiro, foi xaneiro, febreiro, marzo e abril, non traballamos, este ano pasounos o mismo, tamén, non? Pero, bueno, a facturación de ano a ano, de 22, facturamos sobre 13.800.000 euros, en cambio este ano, no 23, facturamos 1.400.000 euros só. Traballamos sobre 8 días, e xa non podemos traballar máis, porque viñan as riadas estas tremendas, de un mes seguido de ventos e chuvias, e, bueno, tiñanos unha inmensa densidade de bivalvo, de berberecho e máis de ameixa. Bueno, o berberecho morreu no xa o 90%, e a ameixa un 50% a xapónica e fina. A babosa que aguanta menos a baixada de salinidade morreu-nos tamén un 90%. Bueno, non son boas perspectivas para este ano que ven, non? Por o 24, a ver se vamos recuperando por o 25, que non veñan invernos tan duros. Bueno, hai que cambiar de chi, como dixo eu a directiva, non? Temos que cambiar de chi, porque tuvemos anos fabulosos e nadie pode facer a cousa da naturaleza, un mes seguido
temporales e chuvias, e, bueno, tamén, é verdade se dita, a presa do Tambre non axuda, non? Quer dicir, a presa do Tambre nin a Xunta de Galicia, non? Porque, a ver, nós, máis ou menos, sabíamos que iba a haber unha mortandad dun 60 ou un 70%, pero non un 90%. Ese 20% perjudicounos a soltar agua da presa do Tambre, en Beixamar. Hai máis arrastres, baixa salinidade, bueno, empeorounos a situación, non? Bueno, as normativas e os decretos e as leis sempre están a favor das multinacionais, non? Porque nós denunciamos hai 10 anos, máis ou menos, esta situación na Beixamar que nos soltaban moitísima agua dulce, e, bueno, o juez aplica a lei, e a lei fanlle o dedillo os políticos, non? Por iso estamos en esta situación tamén. O sector primario... Vostedes entenden que a presa do Tambre non... O sea, podía reter máis agua que da que soltou? Sí. Porque, a ver, un exemplo, por exemplo, teñen ao 90%. Os medios de comunicación, hoxe en día están moi avanzados, todos os medios dan mañán, pasado e o día seguinte, dan moitas borrascas, 60 metros por metro cuadrado, 80, 90, pois solta xa pouco a pouco. Non esperan o último momento, este hasta o 100%, e depois as borrascas, cando están máis fuertes, soltan como dúas cataratas, que teñen dúas comportas, que houve 20 veces ao ano, máis ou menos, ali a presa do Tambre, cando hai moitas chuvias, abren 1,5 metros na Beixamar, e depois ainda baixa máis a salinidade, o cal perjudica máis na mortandad. Si estamos. E non pode haber algunha parte de entendemento entre a xestión da hidrográfica, a Xunta, ustedes, porque non só son ustedes, non só son a Ría de Noia, sino a Cofradía de Noia. Sí, somos 4 cofradías na Ría, somos 1.700 familias. E, bueno, tuvemos unha reunión por medio do conselleiro do Mar, Alfonso, e, bueno, falamos, iban dar buscar unha solución, pero ainda non a deron, eso, hai sobre mes e medio 2. Nos, ojalá que me engañe, que me gusta engañarme, pero non vemos boas perspectivas, non? Porque eles o que queren é andar a súa maneira, amparos a lei, e queren facer a súa maneira. Son un pouco flexibles, pero a ver, na realidade, na práctica, se o son, non? Non é que sea desconfiado, senón que, a ver, ves o clima que non querían moito soltar na pleamar. Soltan na pleamar, pero tamén soltan na Beixamar. O importante era soltar enchendo a marea cando hai máis salinidade na ría e na pleamar, senón somos perjudicados moitas familias. E eles temos que conviver todos, pero se estuveren na nosa situación, habían de facer algo para que non dañase a ría, non? Porque aí está amortandado o 90% do berberecho. En miles de kilos hai un cálculo, millóns de euros, e xa acaba de decir vostede, os que se deixaron de ingresar, os que quedaron na ría, que se van, pero en miles de kilos teñen algún dato estimado? Estimado aproximadamente, máis ou menos, nos en kilos sobre casi 2 millóns de kilos que se deixaron de coller. Que se deixaron de coller aproximadamente. E agora, en esta campaña, collemos sobre 90.000 kilos, así son. Bueno, é un... A ver, ves a playa de tanta cría que había tamén un desove, un fijamento de berberecho. Foi onde hubo máis densidade, dixo o biólogo, a Liliana, da Cofradía de Noia. É unha pena velo, non? Un que o vive, que o levo moitos anos no mariscador, e como a min moita xente, pois dache moita pena, non? Que morra tanto. A ver, hai un inverno duro, sabemos que sí, pero nós o que queremos é un pouquiño cooperación da multinacional, da empresa Naturgy, da empresa do Tambre, que teña un pouquiño de flexibilidade e que mire un pouquiño que non perjudique as familias que estamos abaixo, que estuvemos antes que eles, pero temos que convivir todos, pero que non dañes aos que están abaixo. Totalmente de acordo. Para a xente de terra adentro e para os que non coñezan a Cofradía de Noia, denos os datos. Cantos mariscadores ten, cantos a pé, cantos a flote,
movimento de personas, cantos traballadores teñen, como queda a situación agora? Teñen solicitaron un ERTE para 64 traballadores, me parece. Sí. 64. Bueno, contanos un poquinho esta situación, como estaba antes e agora como está. Bueno, nós somos 1.700 familias que traballamos directamente, sobre 1.200 a flote, sobre 500 a pé. Bueno, os últimos anos faturábamos 20 millóns, 18, 19, bueno, uns récords, non? Agora a situación está moi mal este ano xa. Bueno, pois os mariscadores van a unha prestación, non todos cumplen os requisitos, aí están os políticos, que non todos cumplen un baremo, cumplen o 60 ou 70% o baremo, uns collerán as axudas, pois, aproximadamente ao mes 1.100 euros, ganamos moito máis no marisqueo, máis a nós o que nos gusta é traballar. Home, claro. Bueno, a situación está moi mal. Tuvemos que botar a xente a un ERTE, 64 personas, porque non hai ningún ingreso. A cofradía leva un ano sin ingresar nada de nada. Esa é outra, non? Que eu penso que tanto desde a Xunta como do Goberno Central, porque, bueno, desde a Xunta eu vexo ben un acerto, así de claro, que den a zona catastrófica, non? De todas as rías que sean afectadas, e que a dean. Pero, bueno, eu tamén dixo, a Xunta que pon. Cal é o papel da Xunta? Cal é o papel da Xunta? As reunións que tuveron co conselleiro, que impresión saca o patrón Maior de Noia? O papel da Xunta é pedir a zona catastrófica, que está moi ben. Iso ven do Goberno Central. Sí, bueno, son axudas. Do Goberno Central, pero nós sempre dicimos, nós e outras cofradías, que a Xunta tiña que ter unha liña de axudas para todo o sector do mar, cando hai estes casos excepcionales, dunha mortandade terrible, terrible. Pero, a ver, non vemos iniciativas. Todos estamos, por exemplo, agora na prestación, pois cobraron igual o 5% da prestación de 2.700 familias. Pasan o Nadal, veñen as facturas, todo o mundo ten fillos, esas cousas, palabras bonitas, pero a Xunta non ten unha partida, unha liña de axudas e de partidas para os mariscadores. Está ben a zona catastrófica, que tamén poño o Goberno Central, que no ISM vendo o Goberno Central, pero a Xunta non vemos as axudas, entendes? E ya se han solicitado? O conselleiro claro, ya se han solicitado? Nos dixemos que tiñen que ter unha liña de axudas para estas catástrofes. Tiña que habelas, e non as hai. A xente está desesperada porque non ten ningún ingreso, a maioría deles. Tardan moito as prestacións e non dan chegado. E moitos non chegarán porque non cumplen os parámetros. Esa é a situación que temos tanto a nosa cofradía como outras cofradías. Xa que hai bastantes afectadas, pero posiblemente a de Noia sea a máis, non? A máis. Tamén é a que máis magnitud ten, non? Sí, eu penso que é a máis afectada, eu penso que as cofradías están de acordo, porque a nosa ría, cada un con a súa ría, é máis estreita e máis, bueno, nos víronse toneladas, en 2 días collemos unhas 80 toneladas de cuncha. De cuncha e casi todo morto. Algún que está un poquinho vivo, botámolo, igual vivo 5%, pero un desastre que é casi para chorar, unha desesperación. É unha catástrofe. Tantas toneladas que había. Unha catástrofe, sí. Bueno, na Oxa, o ERTE vai a vixiantes, administrativos, personal de limpieza, porque na cofradía non só hai mariscadores, non? Sí, nós en cada campaña contratamos unhas 90 personas. Bueno, algúns quedaron e outros tuven que un ERTE, porque, a ver, se tes campaña... Non hai cartiño. Claro, non hai cartas, porque hai igual aproximadamente 20 persoas nos ordenadores, hai de limpieza, hai máis vigilancia, hai de mantenimiento, hai carga para cargar o marisco, hai 1001, non? Temos que facer un ERTE a forza, así ou así, bueno, fixemos un ERTE, parece que empezan a cobrar e, bueno, por lo menos non quedan tirados, non? Home, claro. A situación, se morre o marisco que hai, como queda a situación
para o ano 24 de semente ou de posible semente viva? Porque se é outra. A ver, para o 24 non queda ben. O 90% do berberecho morreu, o 50% da ameixa xapónica e fina morreu, o 80% ou 90% da babosa morreu, según os mestreos da bióloga que temos na cofradía. E, bueno, preséntase mal. Queda todo inverno, hai que ser un pouco optimistas dentro do que cabe. Pero esta cousa é bastante dura, non? A ver se non morre máis, a ver se o berberecho que hai crece, porque máis ben a cría que quedou, porque a que daba a talla comercial morreu, a ver se crece para que faga un desove, a ver se crece tamén para vendela en outubro, do 24, e, bueno, a ver se traballamos polo menos uns meses, que non veñan máis chuvias e borrascas continuas, que veñan repartidas, ojalá, non sei o que pedimos no 24, porque visto, por ahora iba todo moi ben, pero a naturaleza tamén dáche fuerte, as temperaturas no verán tuveron moi altas, as aguas tamén nas praias, non é bo, e, bueno, pois as borrascas, despois do 15 de outubro, un mes aí de borrascas, pois dañaron todos os bancos marisqueiros, non? Bueno, habrá que comprar semilla, semente? Nós temos un semilleiro propio, non? Pero, bueno, axuda, pero non resolve. Axuda porque, bueno, ali collen nais e pais da ría, quitan berberecho, semente de berberecho, de ostra, da meixa, pero igual 1 millón de unidades en cada especie, máis ou menos. Pero aquí estamos falando do que morreu de billóns capas de berberecho e da meixa, non? Pero, bueno, nós temos un semilleiro propio, sembraremos aí en marzo, porque agora non temos sementa xa moita de japónica, igual hai varios millóns aí, pero non queremos sembrar agora porque ainda queda moito inverno, senón igual é tiralo en saco roto, non? E por iso van esperar a marzo e así, e sembrar aí, mas van ir sacando máis semente, bueno, temos 2 bateas para prengorde tamén, bueno, nos apostamos tamén por semilleiro, por as bateas e por todo, unha cofradía fuerte, pero estes últimos anos, pois, tuvemos mala suerte con moitas cofradías, pero, bueno, hai que mirar para adiante. A ver se van unha racha un pouco mellor, non? A ver se ven como anos atrás, estábamos moi contentos, bueno, agora non estamos tanto porque o vivimos. Pero é unha riqueza non só para Noia, senón para toda Galicia. Para toda Galicia, a ver, hai xente de Cambados, da Illa, de Cabo de Cruz, de Rianxo, que veñen comprar embarcacións a Noia, e pois as conserveras que veñen comprar na parte de Pontevedra, e depuradoras, moitísimas. Pero unha empresa con 1.700 traballadores, hai que mover, Hai que mover, ademais, é unha lotería repartida, como dixo sempre. Correcto. Son, vamos a unha media de 16 millóns de euros, e, bueno, é unha lotería repartida que a xente, traballando 6 meses, casi vive todo o ano. Eso dá moita vida. Canto, desde que hai unha sementiña pequeniña, así como, eu que sei, 2 milímetros ou 3, hasta que se bota que esa semilliña que se leva da batea e se bota na playa, hasta que se poida comer con bo tamaño e eso, canto tempo pasa, don Santiago? A ver, aproximadamente unha media dun ano, aproximadamente. Pois hai anos que, bueno, ven moito fitoplancton á ría, que non foi o caso deste ano no Mexillón, e no Berberecho, que non creceu tampouco este ano, non sei por qué, non sei se é por o cambio climático, por as corrientes, por a climatología, aí hai varios factores, penso eu, pero unha media de un ano, máis ou menos, para dar a talla comercial, bueno, e despois ese berberecho xa desova tamén, deixa semente atrás e despois ainda se vende, é moi importante, non? É moi importante eso. Mentras, a seguir limpiando, vixiando, porque todavía sigue habendo moito furtivismo, non? Si, nós temos menos porque nós sempre tamén apostamos pola vigilancia estrita, temos 16 vigilantes, bueno, agora foron ao ERTE e quedaron 12, pero sempre temos 16, bueno, as limpiezas de depredadores, arados e todo eso, sempre cuidamos a praia, bueno, por eses factores non deixa de producir, cando
os factores adversos da naturaleza, que sea contaminación, que sea as chuvias, que sea tal, son os que perjudican máis a produción, vamos a decir. E os depredadores, non? Depredadores, sí. Andamos, bueno, desde que acaba a campaña, todo o verán que cando máis hai, quitando depredadores. Sempre. Vostedes son un exemplo de xestión e son un exemplo de riqueza para o pobo. Que teñen que facer as cofradías en Galicia? Ter máis semente? A Xunta de Galicia ten que facer apostar máis por semilleiros, os que vos chamades o sector e chama hatcheries. Que ten que facer? Cal sería a cuestión que vostede lle pediría para o ano 24, pero para todos, que fora mellor para todos e que todos temos que facer algo? As cofradías teñen que facer mellor xestión, a Xunta ten que facer mellor xestión. Eu penso que as cofradías, primeiro, temos que facer os traballos que temos que facer, como nunha leira, o que falamos antes, vigilala, labrala, quitar depredadores, quitar algas, poñer os terrenos e bancos marisqueiros para cando desove tenos en plenitud, para que filtren as larvas, que fijen a semente e todo eso. Despois, eu sempre o dixo, sempre o dixo, eu levo 47 anos de mariscador e 22 de patrón, son moitos anos, a experiencia enseña, a experiencia enseña. Eu penso que a calidad das aguas das rías tiñan que se mellorar moitísimo, moitísimo, porque levan moitos anos a Xunta de Galicia con unha política medioambiental moi mala, había que cambiar ese rumbo e mellorar a calidad das aguas. Por qué? Porque eu dixo que hai moitísimos vertidos, hai centos de vertidos en cada ría, na da Rosa, na de Muros e Noé. Se non tes unha calidad das aguas, non vas ter un bo produto, ni un bo desove, ni un bo crecemento, non vai enfermar o molusco, e se cada dentro de 10 anos ou 20, as rías acabanse. E de, o patrón maior que non é biólogo. Pois, os que vivan, que me escoiten, dentro de 10 anos, o que é o bivalvo, o berberecho, a ameixa, 10 ou 15 anos igual se acaba, non é apto para o consumo, por tanta contaminación, se non se cambia este rumbo de políticas medioambientales da Xunta, e o Mexillón ven detrás. O Mexillón tardará 5 anos máis, 4 anos máis, e vai ter problemas tamén, e as rías van se acabar. As rías máis importantes do mundo. Nós temos a ría en Berberecho máis importante do mundo, de Noia, que o 70% da produción é de toda España, que sale de Noia, e nós vemos a contaminación nas rías. Non é tapar, é solucionar. Corregir é de sabios, solucionar, non é tapar. Que fan os políticos? Tapar. E a Xunta de Galicia ten que coller o touro polos cornos e sanear ben as rías. É así de claro. Pero, ademais, as inversións que se están facendo, os datos que están saindo, máis toda a exigencia da Unión Europea... Sí, pero a ver... Non chega? A ver, non chega. Non chega porque as rías... A ver, mira, a depuradora de Noia, vas polo paseo marítimo, e huele mal. É como esa depuradora, outras. Non pode ser. É como esa, o río do Tambre, que hai empresas, hai químicas, hai porins de granjas, todo ven para baixo. Nadie ten unha varita mágica, pero se hai centos de vertidos na ría, se un é conselleiro, este ano 50, por o ano 40, un ano estou falando 40, 50, tal, e vais saneando as rías. O que non se pode facer é tapar, porque vai chegar a alfómbora, a ola, a olla, ou o que sea, e vai reventar. Hai que corregir os errores e sanear as rías. E mentre non se sanean as rías, non vai ir a menos a produción. Vai a menos a produción. Eso eu teño clarísimo. E xa che digo, aquí mismo, 10, 20 anos, como non cambien un rumbo de políticas medioambientales a Xunta, pois as rías acabanse. Non há apto para o consumo, e punto é como se nós collemos un vaso de agua do río que ven contaminado, bebémoslo todos os días, seguro que nos ven varias enfermedades. E o molusco é igual, é un filtrador, o berberecho, a ameixa, o mexillón, que vai filtrando, métese nos tejidos, e vai enfermar, e calquer día non é apto para o consumo, ou morre, ou non se reproduce. E iso é a experiencia de 47 anos e 22 de patrón. E non son científico, pero o día de mañán, Santi falou non. Eu sempre digo que as rías teñen que ser saneadas. A calidad das aguas é primordial. Se non, as rías
dentro de uns anos acabas. Espero que non se cumpla. Ojalá que me gañe. Espero que non se cumpla. Na man do home e na man das administracións e do sector está a corrixilo, non? Sí, claro, eu ojalá que me gañe, pero penso que non. Pola experiencia que teño, ou corrixen o rumbo, como dicimos os mariñeiros, ou senón as rías... Entendo que todas estas situacións e todos estes comentarios vostedes os comentan á Xunta, non só os biólogos, sino que tamén digamos que a conselleira de antes e o conselleiro de ahora, non? Sí, pero, a ver, eu non son de ningún partido político. Non se trata de eso. Estou falando claro, os que me conocen sábeno. Vostede, no pueblo sábeno. Vostede é patrón... Eu son patrón maior de Noia, non son de ningún partido político. E os intereses son o... Pero eu poño un exemplo. En Noia, que nos pasou, en Arousa igual, as minas de Sanfín. As minas de Sanfín. Temos que denunciarnos a altos cargos da Xunta para que non verta a mina de Sanfín, que autorizou para verter 1 millón de metros cúbicos de agua das galerías da mina que son contaminantes. E nos dixemos, se levamos 7 anos dicindo os ecologistas, que yo agradecemos de corazón, aí están luchando, que fan un papel increíble, que están contaminando as rías, porque hai as minas de Sanfín, por exemplo, hai 7 anos que están filtrando da presa que está agrietada, está filtrando constantemente residuos de metales pesados, e dixemos a Xunta, deronlle a utilización para verter 1 millón de metros cúbicos de agua das galerías para activar esa mina. Nos dixemos que estaba contaminando. Antes hai que restaurala, taponar as filtracións, restaurar e todo eso. Non nos fixeron caso, diz que non contaminaba. Agora, hai un mes ou 2, dixo a Xunta, que contaminaban, estaba 100 veces por riba dos parámetros establecidos da lei que contaminaba cadmio, que é cancerígeno. A ver, pois cerralle xa, non lle des a utilización. Ainda están dudando. Dan 12 postos de traballo aí na mina de Sanfín. Nós somos 1.700 familias directamente. Bueno, pero e o resto das cofradías? Desde un rapaz, unha rapaza de 2 anos, 1.700 traballos. Aquí 12, estes contaminan, este non. Claro, colles, sabe, un rapaz de 2 ou 3 anos. As que hai intereses, cal sexan, e punto. E agora dannos a razón que contamina mesmo agua de Galicia, que fixo analíticas. Hai mes e pico, 100 veces por riba de parámetros. Pois, serra e xa, ainda están dudando. A ver, por iso, como vou confiar nos políticos que o sector primario, os mariñeiros non nos apoian, senón que nos perjudican, que as súas decisións, se non fixeran nada, era moito mellor. Ora, a conselleira de Medio Ambiente, que se mira ao espello. Como vai confiar a xente que ela dixa que non se contamina un río se aproban a utilización das minas de Sanfín? Poia de Touro, en Arosa. A ver, hai que ter un pouquiño de sentido e pensar que hai familias abaixo que viven deso todo o ano. Pero é así a política que fan, é así, nós estamos moi cabreados no tema da mina de Sanfín. Eso non é lóxico, vamos, por decir unha palabra suave. Bueno, don Santiago, vais o noso tempo. Que lle gustaría decir do que non falamos, do que queira un mensaxe a todos os da cofradía ou a todas as cofradías que nos están vendo nas Rías Baixas, na Ría de Muros Noia, Arousa e na Ría de Pontevedra, para pechar esta cita e este desexo do ano o que queira vostede? Bueno, eu diría que temos que ter moita paciencia e esperar uns mellores anos e que os políticos reaccionen e que melloren a calidade das aguas. Despois hai que luchar hasta o final e, bueno, a ver se veñen mellores anos. Que así sexa, que se cumplan. Feliz ano. Moitas gracias por vir esta noite a estar aquí con nós e con toda a audiencia de Canal Rías Baixas. Gracias a vos por invitarme. E moita sorte para este ano. Da man dos copatrocinadores, dentro dun instantiño volvemos e recibimos a Juan Fajardo, portavoz de Esquerda Unida no Concello de Vilagarcía de Arousa, así que non o perdan hasta ahora mismo. Programa ofrecido por
A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. En Smith creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Smith Home. Smith, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vilagarcía. Pois de novo con todos vostedes, continuamos nesta edición de Pleno Aberto. Na primeira semana deste ano 24 lle damos a boa noite, a benvida a Juan Fajardo, portavoz de Esquerda Unida no Concello de Vilagarcía. Que tal de festas? Bueno, moi ben, como sempre. Bueno, a pesar de que en Vilagarcía foron as festas difíciles polos acontecementos dos últimos días tráxicos, pero bueno, fora deso, pois coa familia e todo moi ben. A nivel personal, ben? Sí, a nivel personal. Vostede é de Nadal, de festas? Eu son de festas. Abrazador? Eu son de festas habitualmente. As de Nadal non tanto, máis de carnaval, esas cousas, pero bueno, si todo que sea unha festa sempre ben vida. Os de carnaval son agora, dentro un pouco, sí, ¿no? Deberían de ser todo ano, pero sí, son en nada, se estamos preparándonos. Bueno, menuda desgracia, a carretera. Sí, por eso digo que as cousas son terribles e nestas datas, e unha cousa dunha familia así, pois, bueno, é difícil para un concello como o noso, onde son persoas coñecidas, e, dende logo, ainda estamos todos bastante conmovidos. Bueno, pero nos temos que falar de política, non? Sí, claro, para eso estamos. Para eso estamos. Como valora os resultados? Hai 6 meses. Como valora a xestión nestos 6 meses do alcalde de Alberto Varela? Bueno, os resultados demostran o que se vía na rúa, e era que a maioría absoluta xa era inexistente e que había un desgaste enorme nunha forma de gobernar que non se entendía. O certo é que, sendo así, eu esperaba incluso que fosen un pouco peores para o equipo que acabou gobernando. Pero, bueno, a verdade é que a cidadanía pasou unha factura para lanzar unha mensaxe de cambio. Para a Esquerda Unida, desde logo, sí que foron resultados aceptables, no sentido de que recibimos todo tipo de ataques, non só por parte das asociacións políticas, sino por parte de medios de comunicación moi importantes que fixeron todo o posible para que nos desaparecésemos. Pero, aínda así, nos mantivemos e creo que cunha responsabilidade que é de fiscalizar a un goberno para que faga o que lle pediu a cidadanía, que cambiar o rumbo, non continuar 4 anos máis facendo políticas que non lle interesan a ninguén. E quero explicarme. Eu sempre levo moitos anos xa, por desgracia, para min e para a cidadanía seguramente nisto, dicindo que a política é facer o que a xente quere e escoitar. E non ten ningún sentido que te inventes proxectos e non fagas o que a xente te pide. E iso é o que está pasando en Vilagarcía, non? Que as cousas que se fan falta, que se necesitan, non se fan, e nos inventamos proxectos e cousas absurdas simplemente por megalomanía ou porque alguén cree que ten a idea absoluta do que ten que ser Vilagarcía e o que hai que facer é escoitar. Poñei nomes porque, ainda que fale para vostede para os veciños de Vilagarcía, temos moita audiencia que non se vai entender moito. Entón, empece a poñer nomes para ir ir contando que os de Noia nos entendan, pero tamén os de Caldas. Bueno, pues, se poñemos nomes, digamos que os nomes son os que son. En Vilagarcía goberna agora mesmo un bipartito, con o Partido Socialista e o BNG apoiando de forma, digamos,
casi sin pensar o que fai o actual goberno do Partido Socialista, e a cabeza de dúas persoas, o alcalde, o señor Varela, e a concelleira de urbanismo, que creen que a súa idea de Vilagarcía é a que ten que ser, sin escoitar a ninguén máis. E iso é un error. Sobre todo porque nestes momentos Vilagarcía ten máis cartos que nunca, os maiores orzamentos da historia de Vilagarcía, pero non facemos as cousas que se fan falta. Eu levo xa 20 anos no Concello. Despois de 20 anos no Concello, este Concello é o único Concello que non ten un xirático público, non ten un centro de día público, que non ten aquelas cousas que se fan falta, ou que seguimos esperando que se faga ese tan anunciado novo centro de saúde, que foi un bluff e un timo. Nos gastamos 6 millóns de euros dos vilagarciáns para comprar uns terreos e todavía está sin facer o centro de saúde. Por certo, o único concello que ten que comprar terreos que xa eran nosos, porque xa eran públicos, xa eran da autoridade portuaria, xa eran de outra administración. Por lo tanto, o que nos molesta a moita xente de Vilagarcía sobre o actual goberno, e o que gobernou nos últimos 4 anos do Partido Socialista, é que cando máis cartos ten, non se notou en Vilagarcía, salvo para facer cousas que non están moi ben feitas, como esas piscinas no centro do pueblo, que se fixo unha obra que non funciona xa desde o primeiro día, que nos gastamos un montón en mantemento e que ainda por encima non serviu para humanizar. Sí, hai máis zona peatonal, pero pouco utilizable porque ten un montón de estorbos polo medio, por exemplo. Xa que estamos as xestións, entonces, a apertura ou as negociacións ou os acordos entre o Porto e o Concello e o Porto, como os valora, non só con isto, sino co Mollo do Ramal, con... É un drama. Así é un drama para Vilagarcía. O que se nos vendeu como apertura á negociación, o entendemento entre dúas administracións que teñen que entenderse como son o Porto e o noso Concello, significou que nos gastásemos 6 millóns de euros para mercar uns terrenos e que a día de hoxe todo está igual que antes. O que é a zona que divide o ramal e accede á praia está absolutamente igual que antes. Pero non só iso, permitimos, co voto favorable dos dous concelleiros do PSOE na Consello de Administración da Autoridade Portuaria, que se desen outros 25 anos nunha concesión, nunhas naves que rompen a nosa fachada marítima para que o exploten os parquistas de carril. Cando eso teria que abrirse para abrir Vilagarcía ao mar, como se fala, non? E despois continuamos, pois eso, pagando un dineral pos terrenos que xa eran públicos e que non se fixo nada. A Cofradía de Carril valora moi positivamente esa ubicación para eles. Unha cousa é a Cofradía de Carril e outra cousa é a agrupación de mariscadores. Agrupación, claro. Correcto. Non de mariscadores, de parquistas, perdón. Correcto, correcto. Unha cousa é outra. Se nos entende bueno, a intención. Pero en Carril hai que decirlo claro, porque non está todas as cousas tan meridianamente agrupación definidas. De parquistas. Pero eu entendo que os parquistas necesiten un espacio para desenvolver o seu traballo, eso o pode entender calquera. O que eu creo... E para poñer en valor o seu produto... O que eu creo que ese non é o sitio. E non é o sitio porque ese espacio se vendeu que iba a ser un espacio diáfano, aberto a cidadanía e que de unha vez por todas devolverse a fachada marítima de Vilagarcía. E eso xa non vai a ser así en 25 anos. Non hai máis que velo agora mesmo. Incluso o aspecto, digamos, estético da nave a día de hoxe é francamente... Bueno, terá que cambiar eso, creo. Esperemos. Sí. Pero a realidade é a que e a que o que se nos vendeu como abrir Vilagarcía ao mar é un desastre e esperamos que non saquen adiante esas piscinas de auga de sal no borde dunha praia que xa ten auga, que eu sepa, e xa ten mar para volver a gastar dinheiro onde non fai falta. Eu que quero que en Vilagarcía se gasten as cartas das cousas que son necesarias. E Vilagarcía e Galicia son cidades e poboacións embellecidas, é dicir, todos estamos a punto de ser vellos e ter que ir a un centro de día ou un xeriátrico. Vostede é un chavalote ainda. Bueno, xa fun máis, pero xa non me queda menos. E a día de hoxe non existe esa infraestructura en ningún tipo. Hoxe hai veciños de Vilagarcía maiores que teñen os seus pais, os seus familiares en xeriátricos en Ourense. Usted cree que eso é de recibo? Creo que non. Pois eso é o que hai que resolver. E eu creo que a política ten que ser para resolver cousas necesarias e non para cuestións estéticas, repito, non? E... desde o punto de vista que estamos aí, a playa de Compostela, toda esa, digamos, que espacio que temos aí entre eso e o paseo hasta Carril, algunha solución un pouco mellor, algún atractivo máis para, desde o punto de vista turístico, o balneario, todo eso? Mire, o paseo marítimo e ese espacio que hai entre Vilaxoán e Carril, digamos que é fermosísimo e é único en Galicia. E é dos mellores sitios de Galicia para pasear, pero está degradado e está nunha situación que é francamente mellorable. A día de hoxe, en ese espacio convive un edificio público como el balneario abandonado, absolutamente abandonado e con un incendio fai apenas uns días. Un parque da Compostela destrozado polos últimos temporais e que presenta un aspecto lamentable, con unha boa parte do seu mobiliario roto desde fai meses sin que se faga nada.
no mellor sitio de Vilagarcía temos unha situación moi lamentable. Seguimos esperando que se nos prometeu que antes de finalizar o ano se iba a eliminar a plaga do cadillo esa que fai que a xente non pode caminar descalza por ali, que se pinchen as rodas, porque sabedes que hai unha planta no noso paseo que con uns pinchos bastante significativos que impide que se poida utilizar pois, para pesar en bici ou para que as mascotas vayan tranquilamente porque te clavas e é moi dañina. Eso seguimos esperando que se resolucione. Levamos meses e se prometeu unha vez e outra e en precampaña que se iba a resolver e non se empezou nin obra para resolver eso. Esquerra Unida presentou un proxecto en esta campaña anterior. Non fai falta tanta inversión para que eso sea un sitio alucinante. É o maior parque público de Vilagarcía. Bueno, pois dotémolo dunha zona verde mantida con certa calidade, sin moito máis. Por exemplo, como fixeron na praia de Barraña en Boiro, que hai un espacio verde que pode utilizar toda a ciudadanía, con sombras, porque en Vilagarcía no noso paseo non hai sombras, e no inverno con vento non podes pasear, e no branco a sombra desde o centro de Vilagarcía hasta Carril non hai nunha sola sombra, bueno, pois con sombras para que sea máis utilizable. E despois hagamos algunha infraestructura pequeniña que permita pois algún tipo de ocio, cando digo ocio deportivo e demais. Todo eso se pode facer e ademais incrementar a zona de bosque, que hoxe é un merendero moi utilizado que pode permitir que se utilice por máis xente durante máis días. Por tanto, con pouca inversión e sobre todo con pouco impacto, viríamos ese espacio, pero hoxe estamos nunha situación que si calquera veciño vai e ve como está que el balneario é francamente deprimente. E a xestión municipal en tema de apoio ao comercio, apoio á industria, apoio, que é o que move. O que necesita turismo, sí. Bueno, faltan hoteles, falta atracción, falta restaurantes. Eu poño algún dato encima da mesa que creo que é significativo. Cantas industrias se instalaron en Vilagarcía nos últimos 10 anos? Ninguna. 0 industrias, de ningún tipo. Nin hosteleiras, nin conserveiras, nin manufactureiras, nin do metal, absolutamente ninguna. Salvo, pois que eu sepa, a última as aspas no polígono e Cefrico xa foi moitos anos no puerto. Ninguna nova industria que mova a, digamos, a actividade económica. Para que un concello teña, digamos, unha perspectiva de futuro, necesita dos elementos fundamentais para dinamizar a súa economía. Un é un pexón, levamos desde o 2000 sin pexón, desde o 2000, cando o Partido Socialista decía a Fole que tiña o pexón guardado nun caixón, Fole gobernou 4 anos. Estas persoas xa levan 2 legislaturas máis esta e seguimos esperando que haya un proxecto de pexón, unha iniciativa, algo. Todo sigue no caixón. Ou un orzamento. O ano pasado non tivemos orzamento. E este ano continuamos esperando que haya un proxecto de orzamento. E que significa un orzamento? Significa, por exemplo, que nos últimos datos que coñecemos, nos últimos datos que son a liquidación 2022, sobraron 2,5 millóns de euros no Concello de Vilagarcía. Sobraron, non se gastaron. 2,5 millóns de euros de tesorería, que están ali, que se poden utilizar. Bueno, pois falemos que facemos con esos 2,5 millóns de euros se activamos a economía, según un proxecto turístico, pois o que hai que falar. Entón, que cando non hai uns mínimos, quer decir, os mínimos son os documentos fundamentais dun concello, un pexón e orzamento. Pero usted vota falta de traballo, de debate, de proxecto, de planificación. Falta traballo. O que ten que facer un goberno é gobernar, e para gobernar hai que traballar. E gobernar e traballar, eu defendo a xornada de 7 horas, non? 7 horas, 35 horas a semana, me parece unha boa xornada. Pero que os liberados de Vilagarcía non traballan 7 horas ao día, nin 5. E se me apuras 4. Entón, se non traballas, é difícil ter un proxecto. Se non te dedicas ao teu concello, é difícil ter un proxecto. Se ti chegas sendo alcalde ou sendo concelleiro de urbanismo ou concello ás 10 da mañán e ás 2 te marchas, dificilmente podes ter un proxecto de concello. Entón, iso que eu lle pido a xente é dedicación ao que se fai. E sobre todo cando eres concelleiro liberado, cando cobras por iso e non cobras pouco. E cando chegas a un acordo co Partido Popular para, digamos que, manter os teus salarios. Se ti estás traballando para un concello e cobrando por iso, tens que facer o teu traballo. Mellor ou peor, pero hai que facer uns mínimos. E o que lle pido a este goberno que faga uns mínimos. E hoxe, os mínimos non se cumplen, porque os documentos fundamentais están sin facer. Parques públicos, parroquias, fagan. Mira, lle poño un exemplo claro. A inacción do goberno local durante estes últimos anos, o parking de Xón 23, o parking soterrado detrás do concello. Acabamos de perder unha sentencia con unha empresa que estaba en quiebra, que nos vai a costar unha millonada, e ese parque siguen sin poder utilizarse. O mantemento das cousas non é facer novas obras cada pouco, que peatronizar esta rúa, que se pode Galicia, senón que hai que facer un mantemento. O parking Xón 23, cal sería a súa solución? O parking Xón 23 tiñamos que haber denunciado a empresa no seu momento por incumplir o contrato. É dicir, unha empresa que non abriu o parque como manda o pliego, nunca se abriu os fin de semana, nunca se abriu pola noite, hubo moitos anos onde solamente unha das 2 plantas estaba disponible, eso é incumprimento do contrato, e por tanto había que resolver ese contrato e rescatalo a coste cero.
e ou volver a sacar o concurso ou asumilo públicamente. Pois non se fixo. Bueno, pois agora vamos a ter que pagar para que se nos devolva ese parking, porque hai unha sentenza e xa veremos canto nos costa, pero nos van a devolver unha infraestructura destrozada que non cumpliu o seu servicio e que nos vai a costar un diñeiro moi importante cando teníamos que haberlo rescatado a coste cero. E o que eu plantexo é que non fai falta facer cousas novas cada día, non fai falta inventarse que unha remodelación de Arzobispo Lago que non tiña ningún sentido. O que hai que facer é manter as cousas que están feitas. Eu animo a calquera cidadán de Vilagarcía a que vaya por Arzobispo Lago e despois pase ao parque de Miguel Hernández a ver como está o mantemento dese parque, ou que vaya ao Castriño a ver como está o mantemento dese parque, ou a Coca, a calquera deses parques que dé unha volta, ou que dé unha volta por aí. E aí que pasa? Falta presupuesto? Non, falta... Si hai tesorería, que falta xestión? O que falta é xestión e alguén que se ocupe deso, e alguén que se preocupe de priorizar. O Concello de Vilagarcía ten traballadores de sobra para facer eses traballos. O que pasa é que ten alguén responsable que diga se fai isto e non se fai outro e que organice o traballo. Parece que eso falta. E entre logo falta porque hai concelleiros que non están o que teñen que estar, sino que están a outras cousas. E as cousas que non teñen que ver co Concello. Pero lle poño outro exemplo. Acaban de presentarnos o plan de mobilidade de Vilagarcía. É unha vergonza. E eu vou dicir por qué. Está moi ben humanizar Vilagarcía e eu prefiro calles peatonais que cheas de coches, porque desde logo se vive mellor e máis tranquilo. Pero que non pode ser humanizar unha cousa a cambio de deshumanizar outra. E hoxe, todo o tráfico rodado que non pasa polas peatonais do centro pasa polas rúas do Beirarrúa e das aldeas. E lle dou un exemplo. Os meus pais antes podían pasear polo barrio da Torre sin ningún problema. Non había beirarrúas, pero apenas había tráfico. Hoxe en día, co colapso do centro, o tráfico está nas parroquias e a veciñaza das parroquias non pode disfrutar e humanizar a súa parroquia porque está cheo colapsada de tráfico e foi desviada por esas parroquias en sitios onde non hai beirarrúas, nin hai infraestructura necesaria para os peóns. Esa é a realidade de Vilagarcía, que nos temos convertido as nosas, digamos, contornos en auténticos infernos rodantes, porque calquera sabe que cruzar Vilagarcía desde Carril a Vilaxoán por Rosalía de Castro e Juan Carlos I calquera día da semana e máis en período de vacacións, tanto de inverno de Nadal como no verán, é imposible. E onde vai ese tráfico? Pois vai por Guillán, pola Torre, por Trabanca, convertindo todo aquilo en un sitio moi peligroso cando eran sitios tranquilos para pasear. E iso é o que hai que mudar, porque cando ti tocas unha cousa non podes permitir que se estropee o resto. Impostos, xestión do lixo, novos contenedores, parecemos ahora Vilagarcía vai ter ese contenedores, pero solo no centro, nas parroquias tamén van chegar os novos contenedores? Se ten prometido que van chegar a todos lados. Se están colocando no centro, en uns sitios, pero xa hai algún problemilla. É dicir, o primeiro problema é de escasez de contenedores. Quero decir, se reduciron as islas de contenedores para que existan menos islas con supostamente máis contenedores. Pero eso implica, primeiro, que a moita xente lle queda moito máis lexos o sitio e, por tanto, abandonan o primeiro lugar. O segundo cuestión é que o impacto estético desas mega islas é a que é. Xusto en frente do Concello hai unha barreira estética de contenedores que dá unha imaxe moi lamentable. Xusto en frente do Concello, non te digo a 1 kilómetro, sino é capaz de ver o que está pasando en frente como para ver o máis lexes. E despois, que está pasando ca recollida de voluminosos? Vilagarcía ás veces dá asco. Bueno, que se tire no se abre, eso é unha locura. Claro, no, pero incluso no centro de Vilagarcía. Agora mesmo o servicio de recollida de voluminosos funciona todos os días. O único que hai que facer é chamar e te recollen ese voluminoso. Pero parece ser que alguén cree que como non hai control sobre eso se pode depositar en calquer sitio sin chamar. Cando non se deposita e non se chama, non se recolle, porque a xente non sabe que ten que ir a recollelo. Entón, hai unhas situacións bastante feas no Concello. O que ten que facer o Concello é sancionar. É dicir, se hai un veciño que deixa un colchón sin chamar a eso, pois ten que sancionar. Pero este Concello non o fai. Por exemplo, vostede sabe cantas multas puxo o Concello de Vilagarcía o último ano na zona hora por incumprir a zona hora? Unha cada día. Eso é porque non se controla. Non quero dicir que se faga máis, sino que non hai control sobre nada. Non se controla a zona hora, non se controla a xente que coloca os sitios onde non é, e non se controla as empresas que non cumplen co Concello. É dicir, neste Concello unha empresa cando ten unha obra sabe que pode incumplir os plazos e non pasa nada. A biblioteca, un montón delas. Hoxe mesmo se acaba o plazo que tiña a concesionaria da piscina, a empresa que vai a hacer a da piscina, para reabrir a piscina. Está pechada. E xa sabíamos todos que non se iba a cumplir o plazo dun mes. E vai a pasar algo a concesionaria. Hai un convenio entre a Diputación e o Concello aí para a piscina, non? Sí, pero ademais hai un acordo para que se peche un mes para facer unhas obras e depois se pode continuar abierto e se siguen facendo as obras do novo vaso da piscina. Pasou un mes e non se empezou a obra. Entón, falta seguimento. Depuradora, están en risco os fondos da UE, como dice a Xunta? De 3 millóns de euros. Teño dificultades para coñecer exactamente cal é a situación.
O que sí é certo é non que... hai información? Non hai información, pero o que sí é certo é que incumpliron tanto a Xunta como o Concello. E ese pim pam pum de que é responsabilidade fai que a depuradora de Vilagarcía, que leva 10 anos sobrepasada, siga sin actualizar. Quero dicir, en Vilagarcía xa a depuradora é incapaz de absorber todo o volumen que chega. E tanto así que todas as semanas hai solicitudes de vertido directo. É dicir, todas as semanas as augas fecais de Vilagarcía van directamente ao mar, porque a depuradora non dá abasto. Todas as semanas de fai 10 anos. E están nas actas de goberno, non fai falta investigar, están aí. E non se fai nada. Eso é responsabilidade das dous, non só da Xunta ou non só do Concello. Hai dúas administracións que teñen que resolver os problemas. Cando digo que Vilagarcía ten un problema de non resolver os problemas fundamentais, é ise. Non se pode estar mirando para outro lado, facendo calles máis bonitas ou facendo pemuses máis bonitos e olvidar a nosa depuración, o noso saneamento, ou que sigamos esperando que se rematen as dúas fantásticas obras dos tanques das mareas de Fesdega e de Alao do mercado. Cando se van a rematar esos? Cal é a situación deses tanques? Van a resolver o problema? Eu creo que non, pero o problema é que non se resolven as cuestións fundamentais. En Vilagarcía, século XXI, algún día fomos a oitava cidade de Galicia, ahora somos a 10ª. Éramos a oitava, somos a 10ª. Cando Tomás Fole nos colocou de 9ª cidade, aquilo foi un drama. Agora somos 10 e non pasa nada. Todo mundo, non pasa nada. Sí, que pasa. Pois esta cidade todavía ten sitios e aldeas e veciños sin alcantarillado, sin agua de traída. Pois eso non podes pasar no século XXI. Creo que eso é prioritario e, ademais, é cousas que tenemos que facer co tempo. Breve, Praza de Bastos, Mercadillo... O Praza de Bastos é das mellores cousas que temos en Vilagarcía. É un exemplo. Eu creo que cando vou por aí, que me gusta moito viaxar, sempre vou ás Praza de Bastos porque é onde se detecta. Gran referencia, información real. Exactamente, como se vive un pobo e tal. A nosa Praza de Bastos é das máis fermosas que hai en todos os sitios, pero está infrautilizada, está pouco dinamizada, hai pouca actividade. Hai un novo regulamento que eu creo que vai a dificultar incluso que se recupere a actividade desa Praza de Bastos. E, ademais, se ti lle colocas unha carretera de doble tránsito os días do mercadillo de novo e lle impides que haya sitios cercanos para aparcar, pois estás poniendo paus no camiño a que se recupere a actividade desa infraestructura. Pero, desde logo, para nós sería fundamental recuperala porque é unha das cousas que mellor temos para vender Vilagarcía. Bueno, nos quedan moitas cousas, pero teño que preguntarlle polo 18 de febreiro. Que pasa o 18 de febreiro? É que eu estou centrado na política municipal. No, o 18 de febreiro eu creo que a Galicia ten a oportunidade de cambiar o goberno, que ten que facer todo o posible para que eso sea así, e esperemos que a ciudadanía vote en conciencia e sea capaz de entender que ao mellor é o momento de darle oportunidade a outras opcións que gobernen Galicia despois de moitos anos. Que pasa ca esquerda? O de sempre. A esquerda é crítica, se diferencia por matices, e a esquerda, pois a veces non é difícil de entendernos, pero a esquerda é fundamental e necesaria. E vai haber opcións de esquerda federalista que son, creo que, importantes para cambiar o país, como son no Estado. Alguén se imagina o Partido Socialista gobernando no Estado sin unha opción de esquerdas dentro do goberno, subindo o salario mínimo, incrementando os beneficios sociais, subindo as pensións, mirando as prestacións de desemprego? Alguén se imagina se tivera o Partido Socialista solo? Bueno, pois imaginaremos na Xunta de Galicia gobernar o Partido Socialista e o BNG sin esa outra esquerda. Bueno, pois eu creo que sería unha mala noticia. Creo que é necesario que se quede presente con todos os problemas que ten, e que non vou decir que sea maravilloso. A vostede personalmente lle gustaría que foran xuntos ou separados? Eu creo que dá igual. A xente xa é suficientemente madura para saber o que ten que votar, e que a veces, digamos que provocar reunións ou unidades contra a natura non ten sentido. A xente madura e sabe o que ten que votar. Eu sempre defendín proxectos unitarios, é verdade, xa levo moitos anos e me ten costado moito no interno e no persoal defender proxectos unitarios, pero eu creo que o que hai que defender é proxectos que sirvan para a ciudadanía. O problema que ten moitas veces a esquerda, e neste caso, neste país tamén, no Partido Socialista, o BNG, incluso as nosas organizacións, é que se confunden proxectos de Estado e de país con proxectos persoais. E eu creo que iso é que hai que erradicar na política, que os proxectos políticos non sean proxectos persoais. Señor Fajardo, volvemos ao Concello. Última reflexión. Deixa a mensaxe que queira. O que lle pide para o ano, o que lle pide os orzamentos, o que lle pide para... Que lle pide para este ano? Con que mensaxe quere rematar este paso por esta edición de Falemos? Con mensaxe que casi comenceu, non? Necesitamos un Concello que faga os deberes, e os deberes é, primeiro,
ter un orzamento que nos permita debatir en que se gastan os cartos, e o segundo, ter un pexón, porque hai moita xente en Vilagarcía que está esperando a ver que pasa co seu terreo para ver se poden os seus fillos edificar ou non poden edificar, ou se pode facer algo. E casos aí enquistados desde aí anos. Desde moito tempo, e hai xente que está pasando mal con esa situación. Creo que iso hai que resolver. No, eso é un freno, non é un avance. E iso, dende logo, é o fundamental. E a seguinte cuestión que eu lle pido é que empece o diálogo. Non hai maioría absoluta. E como non hai maioría absoluta, non pode ser que o goberno actual solamente fale e comunique con unha organización do pleno, que é o Bloque Nacionalista Galego. O Partido Socialista só fala co Bloque Nacionalista Galego. Por qué? Porque é dócil e porque di que sí a todo sin pedir nada a cambio, e iso creo que non é forma de facer control do goberno. Non esperemos que falen con todo o mundo, con nós tamén e co Partido Popular, que falen con todo o mundo e que seamos capaces de sentarnos nas mesas a negociar cousas e a sacar proxectos en común. Nosotros o ano pasado presentamos 100 proxectos para o orzamento. Non se nos constituiu a ningún. 100 proxectos, 100 iniciativas para o orzamento. Seguramente, home, das 100, alguna sería factible. Non creo que todas foran unha locura de Fajardo e de los suyos. Alguna sería factible. Non tivemos contestación. Nós o que pedimos é que se poda dialogar. Señor Fajardo, lle agradecemos moito que haya pasado por esta edición de Falemos. Moitas gracias a vos e encantado de estar sempre nesta casa onde me sinto pois moi ben, somos casi como da familia. Vostede é da familia e da audiencia, e nós tamén dependemos deles, non só dos vilargarciáns, sino do resto das rías donde nos ven. Moitas gracias por estar hoxe connosco, feliz ano, hasta unha vindeira ocasión. E a todos vostedes o mesmo, feliz ano, que isto acaba de empezar, a primeira semana, pero quedan 51 ou 50 por diante, así que nos iremos vendo no resto. Moitas gracias, este foi o que nos deu de sí con Juan Fajardo, con Santiago Cruz, patrón maior da Cofradía de Noia, e con Marta Lucio, a portavoz do Partido Popular no Concello de Meis. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Boa noite, moitas gracias. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vilagarcía. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante.